Doble empate na terceira federación. O Boiro igualou forzas na casa do Alondras, mentres que o Noia conseguiu anular ao Estradense para deixar un punto no Julio Matomatito. A 10ª xornada da terceira federación deixou o reparto de puntos para Boiro e Noia, aínda que diferentes sensacións. Os de José Tizón foron gañando durante a meirande parte do encontro ante o Alondras, que ao final empatou, mentres que os noieses igualaron a contenda a un rival como o Estradense e cun xogador menos. O Boiro visitou o Morrazo, o campo do Alondras, de onde os boirenses se marcharon coa sensación de perder 2 puntos. Os boirenses foron mellores nun campo no que o terreo de xogo non estaba no mellor estado posible. Sen embargo, isto lles favoreceu no primeiro tanto. Mario Prol fixose co esférico na banda dereita e plantouse ante o porteiro local, o que superou con certa fortuna xa que o bote despistou o meta e o 0-1 lucía no marcador no 21. E apenas 6 minutos despois, Prol apareceu de novo para centrar o segundo pau, onde Juanma Blanco rematou a gol para colocar o 0-2. O Boiro dominaba e tivo o terceiro preto, pero o porteiro local estivo atento para desviar o disparo. O guión mantívose na segunda metade, aínda que o Alondras tivo 2 ocasións que serviron para colocar o empate. Primeiro acurtou distancias á hora de xogo, e no 80 sorriulle a fortuna xa que Josi Mantodo marcou en propio 2-2. Empate con sabor a derrota do Boiro, que é 10º. O Noia, que está a pasar por un momento delicado e segue en descenso, plantoulle cara no Julio Matomatito a un dos equipos máis destacados da categoría, o Estradense. Os de Alberto Mariano saíron a por todas e rozaron o gol na primeira ocasión que xeraron. Defenderon ben as primeiras chegadas dos visitantes, pero pouco puideron facer no gol que subiu o marcador no minuto 15, obra de Alejandro Martínez. O Noia sumou máis problemas, como a lesión de Xavi Castiñeiras, pero pronto chegou o empate local. Marcos Piñeiro cabeceu ao fondo da portería do Estradense o centro de Rachu para poñer o 1-1 no 34, pero o dianteiro non remataría a primeira metade sobre o verde, xa que foi expulsado por dobra amarela no 43, deixando o seu equipo cun home menos para o que restaba de encontro. A pesar de xogar con 10, o Noia estivo moi serio atrás e ata tivo algunha ocasión para poñerse por diante, pero 1-1 seguiu mandando no marcador coa subio final. Os brancos volven a sumar despois de 4 xornadas seguidas de derrotas, aínda que seguen en descenso ao ser 16º.